Son as 9 da mañá, estamos en Santiago de Compostela, supostamente a cidade galega na que peor se aparca. Ímolo comprobar, poñemos o cronómetro e a ver canto nos leva. Esta hora é complicadísimo. Todos os coches están en doble fila, hora punta de colexios. Claro, é a peor cidade para aparcar, tamén a peor hora para aparcar. Saen para traballar a xente, tamén hai reparto, a cousa vai estar complicada. Grazas, moi amable. Ai, queda xente boa. Coches aparcados nas entradas dos parkings, buretiños poucos. Non se pode aparcar en carga e descarga, que nos quede claro. Este en doble fila. Así tamén aparco eu, claro. Aquí, no medio a medio. Ala, chegou e todo del. Oh, que atopamos un. Non pode ser. Oh, e mi Madrid. Pero non te me pegues, que vou aparcar. Conseguímolo! 11 minutiños e 20. Tamén vos digo, con moita sorte, En zona azul, así que algo sí que hai que pagar. 49 da mañá, estamos xustamente en fronte á muralla de Lugo, así que comezamos a conta atrás para aparcar no centro. Vale, polo que vemos, agora mesmo a media mañá, prácticamente estamos os na estrada, así que a ver se pasa o mesmo aparcando. Outro semana. O problema que temos en Lugo é que todas as entradas da muralla están cortadas por obras, entón temos que darlle a volta a toda a muralla para atopar a entrada que esta e a ver se dentro hai oco, porque fora é imposible. Verde, vamos allá. Aí hai un oco. 12:09, conseguímolo en case 20 minutiños. Estamos a 5 minutos camiñando da muralla, 300 metros. Ao final aparcamos fora porque dentro da muralla, coas obras e demais, era imposible atopar un oco que non fose en parking. Así que, bueno, conseguímolo, pero iso, doutra veliña. Son as 11:30 da mañá, estamos en Ourense e imos tratar de saber canto nos leva aparcar o coche no centro da cidade. O tempo comeza a correr xa. Semáforo. Ai, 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 aquí hai un sitio, que rápido. Veña, vamos a intentar aparcar. Aparcado. 2 minutos e 20 segundos. Estamos no centro de Ourense, estamos na rúa exactamente... Estamos na Avenida de Portugal, que é unha das paralelas da Rúa Progreso, unha das máis céntricas da cidade. Estamos moi pretiño do mercado de abastos, moi pretiño das Burgas, e sorprendentemente, pois non nos levou moito tempo aparcar no centro.